Temos que agradecer ao presidente da Xunta que no debate do Estado da Nación Galega tivera posto en riba da mesa dunha forma descarada o seu papel de axente patronal, poñendo en primeiro plano o asentismo como unha fraude nas baixas laborais, negando así a saúde como un dereito e facendo da enfermedade un delito. A patronal pretende ocultar e responsabilizar as persoas traballadoras do aumento do asentismo, pero estamos falando de que en Galicia temos unha población avellentada maior que en calquera outro territorio do Estado, con un desgaste acumulado na medida en que se prolonga a súa edade de xubilación e, polo tanto, as enfermedades teñen un cuadro de recuperación e un calendario de recuperación máis lento. O chamado asentismo, en realidade, é consecuencia directa, como dicíamos, do modelo laboral que espreme a clase traballadora a edades cada vez máis elevadas, non? Pero tamén é un modelo que incrementa o seu carácter explotador. Temos que chamar a atención que o cambio no modelo productivo está xenerando tamén a aparición e o aumento importante de enfermedades como son trastornos psicosociais ou enfermedades que teñen a ver con trastornos e doenzas mentais, onde precisamente o sistema sanitario galego ten recortes importantes e non está á altura das circunstancias polos recortes que o Partido Popular ten, e especialmente Rueda, ten executado nos últimos anos. As persoas traballadoras galegas non é que falten máis, é que están máis tempo enfermas porque tardan máis en ser atendidas, tardan máis, por tanto, en ser recuperadas. Responsabilizar a clase traballadora desta situación para non ser mezquino é unha manipulación intolerable e interesada que pretende ocultar responsabilidades políticas. O anuncio que fai Rueda é un anuncio sobre a base de pretender que as mutuas amplíen o seu ámbito de actuación no tratamento, seguimento, persecución, criminalización das persoas traballadoras, neste caso por doenzas musculoesqueléticas. Por lo tanto, o que fai Rueda é unha versión apiorada dunha medida xa aprobada, que xa está na legislación, por obra e gracia de un acordo suscrito no diálogo social por parte do goberno español, UGT, Comisións e a patronal. E que precisamente os convenios de colaboración das mutuas cos sistemas de saúde xa existen en moitos territorios do Estado por precisamente obra e gracia deste convenio. Xa levamos moito tempo denunciando que tanto na negociación colectiva como na aplicación das reformas que teñen que ver co sistema público de pensións estábase incentivando pois eso justamente, que os traballadores enfermáramos e estuéramos en peores condicións á hora de traballar, non? Unha sociedade con unha xornada laboral das máis altas de Europa, con moitos máis anos de cotización e unha idade de xubilación que vai máis alá tamén do resto dos países do noso entorno, co cal o cóctel está claro que pode conlevar ou conleva a que teñamos que traballar enfermos e por outro lado, pois evidentemente hai unha cuestión que é fundamental, que é o mercado laboral e como está estruturado os sectores que ten a economía galega, non? Son sectores que están baseados en man de obra e traballo intensivo, con un gran esforzo físico e isto conleva que haya un gran número de traballadores que teñan que traballar enfermos ou que se eleccionen e que, por un lado, as mutuas actúen justamente como ese ferramenta que non cura os traballadores e que os fai ir a traballar enfermos. De feito, nos denunciamos que moitas desas traballadores que están de baixa por contingencias comuns deberían estar por contingencias profesionais e que o listado de enfermedades profesionais leva moito tempo sin incrementarse. Todo isto conleva a que entendamos que o que está facendo única e exclusivamente o presidente da Xunta é facer de voceiro das reivindicacións patronais e, bueno, pois atender a que os traballadores e as traballadoras teñamos que ir a traballar enfermos en vez de preocuparse justamente de que teñamos lugares de traballo seguros, donde se visile pola seguridade e saúde dos centros de traballo e que ir a traballar non signifique poñerse enfermo nin lesionarse.